boas tardes, benvidas e benvidos todos a nosa representación da obra teatral Pilleite Carapuchiña. Por favor, apagade ou poñede en modo avión os vosos dispositivos móviles, disfrutade do espectáculo, deseamos que vos guste e que comece a función. Estades aí? Benvidos. Encontro-me aquí para contarvos as historias máis fermosas que xa máis escribiron. Todas elas comezan con palabras máxicas que abren as portas de fantasía. Érase unha vez... Contan que hai séculos, nun tempo distante, no que os animais falaban, moitas teñen lugar en montes misteriosos ou en países de fábula e tratan dun neno, dun lobo e unha nena que lavaba unha carapucha vermella e de tres porquiñas cuxas personalidades eran moi diferentes e dun gato moi experto que con só un par de botas e un saco conseguiu fama e fortuna para o seu amo. E dunha moza a máis bela que podíades imaginar, que foi envenenada pola súa ambiciosa madrastra cunha mazá. E doutros cujos pés eran tan diminutos que só a ela le serviu o seu zapato de cristal. E xa vale, esas historias xa as sabemos. E ti, quen és? Son a directora da tele Badal Novas. E nós fixemos unha versión deses personaxes tan clásicos e coñecidos adaptados aos tempos modernos. Pero veña comigo, ensino yo o que fixemos. A ver se aprendes dunha vez. Todos os días as mesmas preguntas. Onde vou ir?
a casa da miña boiña, a levar unhas cousiñas. Ah, sí. É que son un pouco despistadas. Que levan esa cestinha? E dalle, que cabezón, levo o mesmo de sempre. Uns chourizos, allos, persas e iso. Iso? Que é iso? Non é asunto teu. Xa che dixen que non era asunto teu. Non e non. Ajá! Por fin te pillei, Carapuchiña. É un pastel. Dame igual, pertenece á mesma familia obxectos que están usando con dignidade, aleivosía, a reiteración sobre unha especie protegida. Un auténtico canis lupus. Você protegida aquí. Este tan grande. Pero se pero con dos remoas. Ajá, é co agravante de escarnio, burla e insulto. Iso, señor garda. Poñe todos os agravantes que poida esta salvaxe. Vostede cale, que xa me apañou só. Home, mira que ben, arrancando o musgo do monte. Vai che caer ata o pelo do rabo, señor. Ver as mans. Isto mellor tiramos. Non vai a ser que a señorita lle entren ganas de volver cascar a mesmo. Veña, adiante, adiante. Pero isto é unha vergoña. Como acaba este conto? Que me vai comer se levo o logro preso. Esperade, facedlo que toda publicidade. Encontrei a Brancaneves no monte e a biquei con ternura. Unha tos repentina e cuspiu a naco de mazá un pouco pasado con todo equilibrio. Cuspiu a naco de mazá que tiña na bolsa, con tan mala sorte que lle foi susto no medio vestido, pisando un horrible mancha. Oh, meu príncipe, pero que podo facer agora? Como vou presentarme así na corte? Primeiro terás que presentarte e darme as grazas a mí. Hola, son Brancaneves, que son meu príncipe e imos casar. Moitas grazas por salvarme. Contento? Sí, creo. E agora vaimos ao gran. Como vou presentarme así a tua nai? Ostras, tes razón. Se a miña nai te ve así, non nos casamos na vida. Comer para as manchas. Hai que fastidiarse coa aristocracia. Que desfeita! Sempre me pasa o mesmo, sabes? O día da miña primeira comunión vertime a cunca de chocolate no vestido. Case me arrancou as tellas pelo a pelo. A ver. Como que tiraches o chocolate no vestido da comunión? Sí, Como solucionaches? é certo, pero como non me decatei antes? Con Branconeve. Branconeve, a solución ás manchas e aos problemas. Branconeve, é respetuoso con o medio ambiente, totalmente hipoalergénico e quita as manchas que é unha maravilla. Hai tantas solucións unha vez ao día. Merque Branconeve e triunfe.
O martelo. Xa sei que é o martelo, pero por que está aquí? Esto é porque vostede tirou aí. Eu ben que quería leválo. Porque unha ferramenta así sempre se lle pode sacar partido. É o viño. Pero quería dicirme que estuvemos dando voltas polo monte como papáns para acabar volvendo ao mesmo lugar. E por que non me avisastes? Somos persoas de conto, non por modo. Señor Garda, se dixéramos cal era o camiño, nestes momentos, eu e este psicópata, un húmido e oscuro calabozo, estou seguro que eles xa tienen unha maneira de volverme tola. Eu? Non, a miña prima do Carballiño. Non te pedes, teño que pensar. Pois vou sacar as botas. Que? Teño pedras. Onde? No río? Non, nas cosas. Iso, Ferquiña, quítase e vai andando no traballo. Pero, Nin pera. Todos, máis arriba, botas abaixo. pero si é o gato con batas, o ladrón de calzado máis famoso do reino. Ti mesmo dis, pero deixémonos a tanto falar e ir deixando as botas por aquí. Cerca a miña. Eu que non gasto en botas, que fago? Ti calas, se non queres que che faga un mapa na cara. Ah, vale, vale. Pero se es carapuchiña vermella. Entón xa non quitas botas. Quen dixo iso? Sele. É que non che recoñecerá con este modelazo. Miau, que guapa estás. Non me gusta o teu
eso é un piropo. A que gustaría che que eu che dixera a ti? Vale, mensaxe captado. Pois xa que estás un piña arranxado, vou che contar historias deste supertraje. Estaba eu diante da miña casa, arranxando o xardín, cando de repente ollo tiros no banco. E eso, que saen pola porta, a fume de carozo, dous ladróns cun montón de sacos cheos de cartos. E como non veía por onde irían, estirei o brazo e arredei un gazo. Un poquinho contra fora, e patapló. Tropezaron e caeron ao chan. Casualmente, uns dos sacos foi para debaixo do capacho, onde tira os restrollos. Todo pura casualidade. Total, que venga a policía, ten os ladróns e marcha me queda o coche. Nino, a toda velocidade. Nin siquiera me dan as grazas. Eu estaba enfadadísima. E como os do banco tamén marcharon contentos, porque os ladróns iban de camiño ao cárcere, supuse que o saco esquecido era a miña recompensa. Entón, como era das 6, foi no camiño, pois me comprei este pedazo modelo. Coas botas a xogo. A que estou, papá? A que sí? Sí. Pois sí, a verdade é que che senta moi ben. Pero díxete tanto falar e dame a bota. E ti, carapuchiña, non te casarías conmigo? Descalza. Non te amoles por iso. De ti depende que teña fácil solución. Ai, sí, gatiño. E ti que farías por casarte conmigo? Teño que dicilo diante de todo o mundo. Sí, pero non mo digas agora. Desmo despois da publicidade. Na clínica de medicina estética do Dr. Frankenstein. Arrexamos de todo. Quitámoslle onde lle sobra e poñémoslle onde lle falta. E para iso paga. E que paga, manda. Ademais, somos modernos e ecolóxicos. Non tiramos nada ao lixo. Pero menos falar, máis demostrar. Que máis vale máis máis que mis palabras. Isto non é igual ao escritor. Aquí nos traen fotos de mostra. Un día veu Pinocho a nosa consulta con un montón de complexos e nós, unha destas, quitámoslle os todos e deixámoslle a cara como se fora un destes pequeños. O anaco de napia que nos sobrou, deixémoslle a cara, deixémoslle unha pata de madeira ao soldadiño de chume que casualmente pasaba por ali. E como o barato non sube, tuvo que cambiar de traballo. Agora dedícase ao povo á feira. Fixamos todo o restaurante. O vence o polvo. Tamén pasou por aquí o patiño feo, que casualmente non era moi agraciado. Porque saibades, agora non pode traballar no mundo do cine, pelexan por el. ¡Qué traballazos! E agora estamos conto de mí, un ser acomplexado, con estima polo chan, antes de pasar polas miñas propias mans. ¡Sí, eu! Agora son feliz, as mozas vanse todas por mí. As fotos salen todas as revistas, incluso na máis prestixiosa. Así que xa sabedes, cando acabe a función, extrae a vosa exposición. Tomarei nota, nome, número de teléfono e número de conta bancaria. De todos aqueles que preciséis un apaño que son prácticamente todos e todos.
digo. Imagination, that is your
No, pero vos sabestes que clase de proposición indecente me fixo comer ratos estos? Ainda que non vos contei o menú dos domingos. Rata ao forno. Só de pensarlo tan marcadas. Será mellor que me sente, porque creo que me vou marear. O chat, dixe, vos tamén. Por fin, desta sí que non te salva ni Fran da Xungla, ni San Francisco de Asís xuntos. Home, por que? Eu non fixen nada. Como? Ainda me preguntas que fixeches? Asesino de terras, e rosaste as túas cortinas. Eu comei do porco, a mí non me gusta. Ademais, me viu un médico por culpa do colesterol. É certo, o vos italiano non come carne. Aquí hai unha confusión. Non hai confusión ninguna. Este queso derribou a casa das miñas irmás e comerlas con cascañas e fabas. Viste, non para non, pero ese asmático desde que naceu. Se apagas en nuestro aniversario cun ventilador, porque se sopra foga. Ademais, este logo de outro conto, este só come boiñas. Este logo pillei eu antes arrancando o muro e ata que paga a multa ninguén lle toca ni un pelo. A mí me acusaron todo isto. Se non foi, seguro que culpable alguén da súa familia. Terás que pasar por enriba da miña capita. E dos meus bigotes. E da miña autoridade. Está ben, non vou liquidarvos a todos. Pero, de onde ven ese cheiro? Sí, é miña irmá. Como podes estar tan seguro? Cheira seu perfume, unha combinación de cáscara de extracto de bufataca, bulleiro e esterco de vaca. Ela mesma fabricaba. Sí, estou segurísima, é ela. Non somos ninguén. Menos que ninguén, se acaso os chourizos. E pensar que estiven a punto de comelos. Temos que facerlle un sepelio digno, verdad? Un sepelio, unhas pulpas fúnebres, un enterro. Sí, enterraremos o seu bulleiro favorito. E vos non vos movades, que volvemos despois da publicidade. ¡Qué barbaridade! ¡Qué porcallada! Está todo feito unha porcallada. E ti, tanto hai que non limpas os dentes. Non podes ver nada. Pensaba plantar patacas nos cristais. A ver o reloxo. Miña, si con esto non podes ver nada. Terás que ponerlle un cuco para que che cante ahora. Ai, se non estaría eu aquí con meu centillenta que pode con todo, pero si este col está para tirar, que sucio está todo. Veña, axudademe a limpar o asento de dentro. Veña, axudademe. Seguramente vos estaredes preguntando quen son eu. Non, pois aprendede. Eu saía nun conto no que tiña unha madrastra que se dedicaba a molarme e dúas irmáns máis dun gallasca chaqueta dun garda. O caso é que o príncipe organizou un baile e ali que se foron o trío de cargos. Iso sí, a mí deixáronme na casa porque había
Es una voz. Hay un rayo de luz que entró por mi ventana y me ha devuelto las ganas, me quita el dolor. Tu amor es uno de esos que te cambian con un beso y te pone a volar. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, tiene una colección de corazones rotos. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, la que baila reggaetón con tacones rojos y me pone a volar. La que me hace llorar, que me hace sufrir, pero no paro de amar, que me hizo sentir que gané la lotería. Antes ella no sabía que alguien podía amarte así. Lo sentí, me dejé llevar, me morí, reviví en el mismo bar. Solo entraba para emborracharme, no esperaba enamorarme de ti. Ni tú de mí pasó así, ya siempre son esta historia. No falla mi memoria, yo te dije, baby, ¿qué haces tú por aquí? Así empezó nuestra historia y te llevé pa' Colombia. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, tiene una colección de corazones rotos. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, la que baila reggaetón con tacones rojos y me pone a bailar. La que me hace llorar, que me hace sufrir, pero no paro de amar, que me hizo sentir que gané la lotería. Antes ella no sabía que alguien podía amarte así. La niña de mis ojos tiene una colección de corazones rotos. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, la que baila reggaetón con tacones rojos. Me pone a bailar, me hace llorar, es que me hace sufrir, pero no puedo llamar, que me hizo sentir que gané la lotería. Antes ella no sabía que alguien podía amarte así.
que bonito foi o discurso. Emocionei cando contaches que se disfrazou de porquiña asada para unha boda, coa mazá e todo. E cando ian trinchala, empezou a berrar, escapou por riba das mesas e todos quedaron sen comida e sen louza. Menudo pensar a tua irmá. Era, e por eso foi elexida a raíña da porqueira. Por certo, falando de coroas, de quen foi a idea de facer unha coroa cos chouricos? Miña, os lobos tamén temos o noso corazonciño. E o lugar ten unhas vistas preciosas ao entroido municipal. Sí, entre a raíña no seu bullero favorito. Pero veña, non podemos estar tristes. Se ela estivera aquí, sería primeiro botar 3 arotos e bailar unha bulleira. Como se nota que era unha porca? Era así. En toda a súa vida permitiu que a lavara. Veña, lobiño, que ti tes boa voz. Acusado de maltratar animais protegidos e apropiación indebida de fondos públicos. Pero sendo banco, eu pus devolvelos. A calar. Acusado de arrancar o muro, aseguro que se pescudo un pouco poderei demostrar que mexas nas árbores. Pato! Atraco a galoupa armada e roubo de calzado. Porca! Tenencia ilícita de armas e mal olor á sociedade. Estes son os seguintes cargos. Algúnha alegación? Perfecto. De modo que todos somos uns delincuentes, non? Pois veña, vamos, lévanos á comisaría. Pero que dis, tola? Ti cala, que non sabes aí do monte. Iso é certo, para teñer unha gran capacidade para negociar. Por exemplo, podría facer a vista gorda que vostede sente polas notas do veciño e incluso podría ofrecer algún ministerio a cambio de certa información, digamos, xeográfica. E podría ofrecer o de pesca de ratos. Ni pola colección de botas do Orenteiro che daría esa información. E vostede, logo, o de arrancar murgo ten pouca importancia, de mexar nas árboles está sen probar. Non se canse, señor Gara. A min, a cidade me mátame. E a min non me gusta mandar. A ti ni siquiera fai falta que che pregunte.
E vostede, señora Porca, podería cederlle exclusiva ao vertedoiro municipal. Non é bastante lixo en todo o termo municipal como para comprarme. Así se fala. De acordo, brindo. Ben, pois aquí estamos. E que facemos agora? Poderíamos facer dúas cousas. Ti dirás, poderíamos casarnos, organizar unha festa. Que manía tedes todos con casarme. Non te queixes, contigo todos queren casarse. A mí só queren pegarme. Ainda non me contestaste. E ti que farías por casarte comigo? Sinto, pero non me gustan as cosas indecisas. Pero si non son unha persoa, son unha cosa. Razón de máis, que outra cosa podemos facer? Ir a publicidade, pois ben. Uajajaja. Que recendo máis delicioso. A sangre fresca. Como eu vou poñer? Vou morder a todos, a todos. Este con este pescociño eterno e branco. Este pescociño que quere agochar. Deixas pegarme un bocadiño. E ti, como podes esquecerme de ti? Non te creas que te vas a escapar, Pero bueno, xa verá tempo. Ahora veño falarvos de negocios, que pa iso pagan. Vos mirade ata onde os vampiros nos temos que rebaixar para conseguir un pouco de plasma sintético. E claro, vos pensaredes que vos ven iniciar unha pasta de dentes, non? Unha pasta de dentes fantástica para conseguir unha dentadura como esta, non? Pois estades moi trabucados. Unha dentadura como esta só se pode conseguir por liña paterna ou tamén por 40 pesos como fixen eu, unha casa de segunda man. Porque resulta son un vampiro falso, son un cobrador de morosos e veño cobrarlles este listillo. Veña, soy 0,50 de entrada. Que pensabas? Que como miñas con nenos e nena non pagaba? Demasiada luz para o príncipe das tenéboas. Lo eléctrico, entrar en negocio no cementerio. Vas a dejar. There's
Just act for me, I'm sure such a card. You can rewrite the info of my first heart. I wait on mountains and Paris, welcome to power. My rare desire. I'll dance, dance, dance with my hands, hands above my head. Jesus said I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands above my head. Hands together, forget them before you stand me. Será mellor dicirlo xa. Veredes, nenos, nenas, pais, nais, avós, avós, familia en general. É que temos un problemiña. É que non sabemos como acabar isto. Claro, se vai sendo hora de ir comer e non imos estar aquí todavía. Pero claro, non podemos rematar de calquera maneira e dicilo marcho que teño que marchar. Como ahorita que me estaba quedando obra, non imos estragar. Escoitade, teño unha idea. Nós somos personaxes de conto. Non? Sí, todos menos o garda, que só queren gaiolar. Entón, por que non acabamos como nos contos? Como? Colorín colorado, este conto está rematado. Non, non podemos. E por qué? Porque esta historia é pura vanguarda e non podemos ser tan antigos. E por que non? Porque somos modernos e teríamos que acabar o conto dicindo algo como bebé, nuestro cuento se ha acabado, se desde quise pero eso fue el pasado y no remordimiento, yo te tiro la mano. Bebé, nuestro cuento se ha acabado, se cerró el
quererche casar. E que vos parece este final? Casaron, foron felices e comeron perdices. Entón casaron, comeron chourizos e moito riron. E por que non fígado de gato? Eso era pola rima. Non, o fígado non pode ser con boda, porque a ti a boca xa vos dixen que non. E co garda non me caso nin falta de viño. E ti non te casarías comigo, verdade, viño? E por que non? Despois de todo, levamos tantos anos xuntos. Non din que non te fai o cariño, por máis cariño que temos ti e eu. E xa estou harto de sempre a mesma rutina. De sair da casa raio sol, trone, chova ou neve. E sempre as mesmas preguntas, que levas nesa cestiña, que onde vas, como se non os superas. E xa non somos unhas nenas, que temos que sentar cabeza. Pero estás falando en serio, O Lobo? máis serio que falei na miña vida. Ai, agárrame que caigo de aquí. E onde vos casar? Aquí mesmo, o bardo ten autoridade. O gato e a porca son os padriños. Estamos xustos, o que si o teu vestido, que o pecho si que fun sempre un pouco clásico, pero todo non se pode facer, que lle imos facer? Quen dixo que non? Levo esperando este momento de Greiser. Un momento. O meu agasallo de boda. E o meu? Estamos preparados, señor Gala. Quero unha cerimonia sinxela. Primeiro o meu agasallo de boda. Habrá de bordar manos. Ala, xa está descasado. E agora sí que chegamos ao final. Espero que sexan felices, que vivan moitos anos e coman tralareros tralalás. Pero, que fixestes? Mezclástelo todo. Os personaxes non eran así. Carapuchiña era unha nena terna e inocente. Era un ser descarado. Era unha pánfila, e xa estaba vendo que se xa comer ao lobo, non? Ese gato, un ladrón de botas. E despois de tantos anos, casando con elas, acabou por collerlle o seu gustiño. Mas esa porta que parecía sacada dunha película de Tarantino. Pois non se máis as grandes. A que? Non se amole, eles si saben quen é, verdade? E Drácula Frankenstein, que pintaban nunha historia para nenos en Desde que Halloween se celebra, xa forma parte do mundo infantil. Que te pareceu? Que me pareceu o que? A historia. Unha atrapallada. Eu prefiro as historias de verdade, as clásicas. As clásicas están moi ben, pero tamén podemos xogar con eles como fixemos hoxe aquí. Xogade cos contos, leedios ben, tan ben que calquer día podades mesturalos como fixemos hoxe aquí, e sobre todo divertiremos con eles. Ui, entón gustaban os contos clásicos. Sí, claro, por que non iban gustarme? Pero veña comigo, ensíñolle como un saxofonista librou un pobo inteiro dunha praga de ratas. Pero non era un flautista. Era, os tempos cambian.
Persuasie de Lobo, Hugo Vázquez. Carapuchinha Vermella, Rebeca Balanda. O Gato con Botas, Violeta Balanda. En la Porquiña, Rebeca Río. Gardo Civil, Isaac Panadeiro. Centillenta, Alicia de Pena. Branca Neves, Sofía Valentina. Drácula, Moisés Sancho. O Príncipe, Leo Covela. A directora de Badalnovas, Luna Bollosa. O anciano de biblioteca, Tiago Somoza. Frankie, a Gran Boa, Adam Gil. Y el cuerpo de baile, nuestro querido alumnado infantil. Primero de primaria. Segundo y tercero de primaria, un fuerte aplauso. Segundo y tercero de primaria, cuarto de primaria, otro aplauso también. E como non, un fortísimo aplauso a todos os mestres deste grandísimo cole por o gran traballo que fixeron este día.
vamos a rematar bailando un baile fantástico. Axudádenos todos, pais, nais, avós, aboas, tíos, tías, familia en xeral, co baile da lavadora. El resto, por favor. Faltan profes, tal vez. Digo, ¿por qué? Bueno, chicos, estoy casi al fondo, ¿no? Genial. Dale un segundito y estamos. Que, bueno, me llena de orgullo y satisfacción, la verdad, estar aquí diante de todos vos, en este primer ano tamén de cambios. A verdade é que me alegra moito que isto poida seguir saindo adiante, porque hai moito traballo detrás. En primeiro lugar, quero darlle as gracias aos vosos fillos e fillas. Un aplauso tamén. Porque esto es muy difícil, porque subir aquí arriba Gerardo y Pepe es muy difícil. Sé que estáis muy contentos y es verdad, esto te voy a decir, a mí faime muy feliz veros aquí tamén, porque levades moitos anos en este cole, esto forma parte do cole e que xente que seguides por aí polo mundo adiante vivindo aventuras veñades hoxe, fainos moita ilusión a min e a eles porque preguntaron moito por vos, vale? Entón, é moi difícil subirvos aí, é moi difícil facer o que fixéstedes, moitos decíades que había moita xente que era difícil, e é verdad, a mí tamén me está dando vergonza, vale? Non pasa nada. Entón, sodes moi valientes e fixéstelo genial, espero que disfrutarades un montón. O segundo agradecemento, xa me vou ir calando, vai para o profesorado, porque isto é moito máis que currículum, aquí hai moita ilusión, moitas ganas,
Sabedes que hai moitos cambios, que o profesorado tamén é novo, e aquí hai moito tempo, que vai moito máis alá dos libros, invertidos na casa, en todo este esforzo. Entón, eu pido tamén un aplauso para eles, porque eu sei que vos estades moi acostumbrados a ver estos, que xa levades moitos anos, pero cada ano, a veces cando vemos cousas todos os anos, acostumbrámonos, non? E está guai que nos acostumbremos, pero que tampouco perdamos a esencia de dificultade que hai detrás. Entón, creo que tamén é de valorar. Estas gracias son extensibles a Lourdes e a Mari, que por suposto andan por aí, e sempre digo profesorado e metos dentro. As terceiras gracias son para o Concello e todos os integrantes, que hasta en tal día como hoxe tuveron que botarnos unha man, por eso empezamos un pelín máis tarde, así que de verdad que gracias, porque sei que son moi pesada. Efectivamente, a directora de Igrexia é moi pesada este ano, non pasa nada, pero estos hai tamén gracias a vos e o vosso esforzo por parte do Concello, hablo en general, Hacienda somos todos e o Concello tamén. E nada, e en cuarto agradecemento para vos, porque ao final isto é tamén grazas a vos por animarnos tamén sempre, por estar aí, por acompañarnos. Entonces, bueno, pues a escola que queremos é con vos, con nós, para eles. Así que moitísimas gracias, feliz Navidad e seguimos.